O Goberno de Boiro aprobou a ordenanza fiscal da piscina municipal, rexeitouse no pleno a moción do PP para reducir o IBI e deuse luz verde á socialista relativa ao canon da auga. O Salón de Plenos de Boiro acolleu onte a sesión ordinaria correspondente ao mes de novembro. Un dos primeiros puntos en tratarse foi a aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal número 28 reguladora da piscina municipal, cuestión que xa se levou a pleno en febreiro deste ano. O 27 de febreiro comeza a contar o plazo para presentar alegacións logo da publicación no Boletín Oficial da provincia. Durante este período presentáronse alegacións por parte do Partido Popular e da Asamblea de Cidade de Boiro Novo. Logo de valoradas as alegacións, estímase parcialmente as presentadas por Boiro Novo no sentido de incluir entre as bonificacións ás mulleres víctimas de violencia machista e familiar. Polo tanto, a proposta que traemos para a súa aprobación ao pleno no día de hoxe é a seguinte. Primeiro, estimar parcialmente as alegacións presentadas por Boiro Novo, incorporando na táboa de bonificacións ás mulleres víctimas de violencia machista e familiar. E segundo, aprobar definitivamente a modificación da ordenanza fiscal número 28, reguladora da taxa pola prestación do servizo da piscina municipal e do pabellón polideportivo da Cachada. A oposición amosou a súa contrariedade a esta ordenanza. A pesar de ter maioría absoluta e todos os medios para poder avanzar en este punto. Por último, queríamos lembrar que no último mandato acusáronnos ao bloque de estar en contra desta municipalización. E nunca máis lonxe deste feito, é falso totalmente. E hoxe xa queda totalmente á vista de quen está exercendo forza para que non se dé este paso de municipalización son vostedes. Non ten sentido aprobar unha ordenanza porque hai que aprobar antes un modelo de xestión. A xente merece saber quen o xestiona, como o xestiona, que servicios se lle vai a dar, que tarifas van a pagar. Está claro que nada disto ven hoxe a pleno. O concelleiro de Boiro Novo, Xurxo Triñanés, apuntou que hai un erro no expediente que non se corrixiu. Por que non o subsanou este, cando lle avisei con antelación? Oiga, mire, xa non me meto no trasfondo político de que a convocaran ou non a convocaran. Pero, polo menos, colla o informe e faga unha corrección de erros como se teñen feito en centos de ocasións. Eso é facer un número, señor Ruiz? Non, eso é exixir que teñan respeto por esta institución que representa a todos os boirenses e que vostedes non o teñen. Dalles exactamente igual. Mentres que o popular Fernando García Dieguez foi o último en dar o punto de vista do seu grupo. A aprobación definitiva desde o pasado 20 de febreiro, que veu a pleno, a aprobación inicial desta ordenanza fiscal. Bueno, isto, se non me equivoco, a partir de 1 de enero empezarase a cobrar a piscina, é un anuncio novo, xa o rédito electoral xa acabou, entón hai que empezar a cobrar. En canto ao tema da municipalización, solo hacer unha aclaración, efectivamente se votou porque era unha proposta que se viña, era do PSOE en aquel momento, e incluían ao Partido Popular en aquella comisión. Nosotros ya dijimos en el pleno que nosotros declinábamos formar parte de tal, con lo cual a nosotros ni nos notificaron, ni esperábamos tampouco a notificación, para aclararlo nada máis. O punto foi aprobado por 9 votos a favor de PSOE e 6 en contra de PP, BNG e Boiro Novo. Logo tratouse a aprobación inicial do Regulamento de Funcionamento e Réxime Interno do Coworking e Viveiro de Empresas, o que se deu luz verde. Aprobouse tamén a moción nacionalista de reivindicación do 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista, e a moción de Boiro Novo para completar a terceira fase do saneamento do Coroño. O PP levou ao pleno a modificación da ordenanza fiscal que regula o imposto de bens inmobles. Pois ese esfuerzo fiscal que le pidieron, esas razones que fueron las que motivaron y que ustedes defendieron aquí, una vez subsanadas, lo lógico es que los vecinos en el próximo ejercicio pues vean que vuelve otra vez al 0,4, que era el tipo impositivo que se venía cobrando por el tema del IBI. La principal obligación de un político debería mejorar la vida de sus ciudadanos y esa mejora comienza en non convertir esta en un abuso fiscal. Las obras faraónicas, como dije antes, los gastos superfluos, los caprichos de niños pijos con el dinero de otros, los sueldos millonarios, no deben costearse a costa del sudor y el esfuerzo de los vecinos. A moción popular foi rexeitada con 6 votos a favor de PP, BNG e Boiro Novo e 9 en contra do PSOE.
Por último, o Grupo Socialista afondou no canon da auga recadado por Augas de Galicia. Como entendo o Partido Popular ao fronte da xente de Galicia, resulta que lle dá o 75% dos convenios aos concellos do seu color político. Ainda que o Bloque non o queira ver, ainda que está aquí escrito na moción, ainda que o Bloque non o queira ver, bien, o 77, no 2023, 77% de convenios Partido Popular. Claro, son solidarios con eles, cos cartos dos veciños de Boiro, pero cos amigos deles. Aí está a solidaridade do Partido Popular na Xunta de Galicia ao fronte de Augas de Galicia. No 2024, o 72,7% de convenios firmados por Augas de Galicia con gobernos de concellos dirixidos polo Partido Popular. Pois nós, evidentemente, sabemos que esta moción non vai ter recorrido, vale? Porque non nos van, ojalá, nos devolverán estes cartos, Punto aprobado con 10 votos a favor de PSOE e Boiro Novo, 4 en contra do PP e unha abstención do BNG.